Hoxe absternos porque non nos gustan as formas ten exactamente o mesmo valor e o mesmo resultado que votar en contra. É o mesmo. Por tanto, como é posible non apoiar un texto que, aínda sendo un trámite administrativo, é, en esencia, unha medida socialista? Caeríamos de inmediato no mesmo que lle acusamos a señora San Martín. Por tacticismo, por propinarlle unha derrota a este goberno, o PSOE votaría en contra do seu propio proxecto. Hoxe absternos porque non nos gustan as formas ten exactamente o mesmo valor e o mesmo resultado que votar en contra. É o mesmo. Por tanto, como é posible non apoiar un texto que, aínda sendo un trámite administrativo, é, en esencia, unha medida socialista? Por iso, e sendo plenamente conscientes das consecuencias, hoxe decidimos ser leais e consecuentes. Leais coa cidade, leais cos veciños, leais co que defende o Partido Socialista en España e en Galicia. Fomos valentes no pasado mandato cando impulsamos unha regulación que ia xerar polémica. Hoxe volvemos a ser valentes, por compromiso e lealdade. Por iso, o Grupo Socialista hoxe votará a favor desta proposta. Moitísimas gracias.